Hola a todos, estamos aquí un año más para hacer la presentación de las visitas guiadas a través del casco histórico en esta Semana Santa de Viveiro 2019. Por noveno ano consecutivo, pois estamos encantados de que de novo podamos colaborar e organizar xunto con Suso aquí, como a sempre, temos que agradecer que un ano máis, sin dudalo, pois quixeras aceptar esta labor que creemos que é tan importante para a Semana Santa de Viveiro, para a súa promoción, que desa labor si se encarga arduamente a Xunta de Cofradías. Agradecervos tamén que nos deixedes, pois, como todos estos anos, e xa van nove, pois o poder formar parte con vos, aportar un graniño de area desde o que podemos. Entendemos que é unha maneira de invitar a todo o mundo que nos visite estes días e, por que non, tamén aos veciños de Viveiro a que se acerquen e participen destas visitas guiadas que son totalmente gratuitas, que son super amenas, porque para eso se encarga Suso de facelas, interesantes ao mesmo tempo, é unha forma de conocer pois as nosas rúas, o noso pobo, a nosa cultura e o gran patrimonio co que contamos. Sin máis, agradecer, como digo, a Xunta de Cofradías a gran labor que está facendo, agradecerlle a Suso un ano máis, repito, xa son nove, que esteña de novo con nosotros, e, bueno, ahora serán eles os que comenten o que queiran comentar. Pepe? Nada, pois nada, bo día. Solamente agradecer a Casco Histórico esta colaboración, esta e outras que facedes durante o ano ca Semana Santa, tanto no colocación de carteles como o reparto de folletos. É verdad que para nosotros o tema das visitas guiadas é moi importante porque temos exposicións, temos moitas procesións, moitos actos, pero sí que en horas mortas que ter un guía de sección como Suso Martínez para que a xente que nos visita, incluso moitos vivarienses que tamén acompañan todos os anos, poidan conocer o patrimonio de Viveiro e rematar sempre as visitas na antesala do museo para que vexan parte do noso patrimonio, é de agradecer, por iso que intentar seguir contando coa vosa colaboración en anos sucesivos, que Suso siga sendo o noso guía de excepción e nada máis, que teñamos bo tempo esta próxima Semana Santa. Sí, que acompañe. Bueno, pola miña parte, pois nada, decir, en primeiro lugar, gracias á Xunta de Cofradías da Semana Santa de Viveiro por seguir apostando por este romántico, fanático de Viveiro, da súa historia, do seu patrimonio, e gracias tamén aos comerciantes, porque hai que dicir que sin o aporte, sin o seu soporte, pois bueno, non serían posible, non, estas visitas. Decir que para min sempre é un auténtico placer, é casi algo personal, volvo a Viveiro, casi como máis que visitas guiadas, o que fago aquí casi son liturxias, non? Vimos aquí felices da vida. O obxectivo sempre é o mesmo, non? Amosar Viveiro a xente de fora, os que sodes de aquí, os vivarienses, a xente tamén da Mariña que ven a esta Semana Maior de Viveiro, e explicar como é posible, non? Un fenómeno que ten unha relevancia internacional, como foi posible pois nunha cidade que sempre foi ao longo da historia pequena, pero cidade. Ben certo é, cidade decimonónica, pero xa con unha tremenda presencia medieval, non? Como foi posible este fenómeno? De eso se tratan as visitas guiadas, ¿no? Y hacer un llamamiento a todas las gentes de toda España para que vengan a Viveiro a descubrir realmente el sentido religioso, ¿no? Que es diferente, es especial. No vamos a hablar de las Semanas Santas monumentales que hay en España, las andaluzas, incluso muy cerquita de aquí, las de León. Viveiro es el norte del norte del norte. Aquí vivimos la pasión de una manera singular, única. No hay en toda la cristiandad cascos históricos medievales que conserven ese trazado urbano medieval como Viveiro y poder observar, ¿no?, como esa Semana Santa tan franciscana, ¿no?, tan dominica, el hecho de sacar el patrimonio. Tenemos patrimonio desde el siglo XV, que es una barbaridad, ¿no?, procesionando por este casco histórico tan puro, tan medieval. Esto es algo que no se puede vivir en Sevilla, en Córdoba o en otras localidades, ¿no? Vivimos la Semana Santa de una manera única, por eso es singular, por eso tiene relevancia en lo que se llama ahora, ¿no?, interés turístico internacional. Así que, pues nada, quedáis invitados y en las visitas guiadas, pues bueno, las veréis ahora, tienen cada día un horario diferente. El punto de encuentro es el corazón de Viveiro, a los pies del príncipe del romanticismo, Nicomedes Pastor Díaz, que escribió una novela que que también es internacional como nuestra Semana Santa, ¿no? De Villahermosa a la China es una historia que empieza en el Palacio de Villahermosa, que hoy es el Museo Thyssen en Madrid, recorre todo el mundo y termina aquí en las ribeiras del río Landro. Nuestras visitas también queremos que sean de alguna manera esto, ¿no? Empezamos aquí, a los pies de Pastor Díaz, y hacemos un recorrido no solo físico, sino también espiritual, de tal manera que uno pues salga de Viveiro sabiendo muchas cosas, además de disfrutar de nuestra gastronomía y de visitar un casco histórico muy comercial y que tiene muchísima sangre, muchísimo dinamismo, lo cual es interesante en los cascos históricos, que muchos de ellos están deprimidos. El de Viveiro no lo es. Así que quedáis todos invitados.